Unión, acción, autogestión. ¿Qué es, para el presidente de la Junta? No se desaloja, a casa las atochas. No se desaloja, a casa las atochas. No se desaloja.
antidisturbios e GOES procederon ao desaloxo da Casa das Atochas. No tellado da mesma permaneceron 2 persoas resistindo ata aproximadamente as 8:30, momento no que as unidades policiais chegaron ata onde estaban e a sacaron do edificio. Foron identificadas, mas non detidas. Agora mesmo están a tirar os tellados da casa. Bueno, xa os tiraron. Quitando os cristais das xanelas, etc. Sen que exista unha orde de derrubo aprobada polo Concello nin protección alguna para os obreiros que están a facer o sucio traballo. Retirada do Uralita. Esta tarde ás 8 convocamos unha... Bueno... Por que ocupamos unha propiedade de Pérez Paz, Sociedade Limitada, que é ali na Rúa da Torre? Antes de nada, queremos desmentir a información vertida por estes individuos na prensa simulando ser unha pequena empresa familiar. A citada empresa ten e tivo varios procedementos judiciais abertos por delitos urbanísticos na cidade, especialmente activa nos barrios das Atochas e Monte Alto. Aí son coñecidas as súas estrategias de mobbing inmobiliario para conseguir botar a rúa a persoas con menos recursos e máis desprotegidas, anciáns e enfermos, e así poder especular tranquilamente cas súas vivendas, ademais dos derrubos ilegais, desplomes de grúas, etc. Durante os 3 últimos anos, un sinfín de actividades culturais se teñen celebrado no centro social de xeito gratuito, sacando as cores os políticos de turno que ao longo da historia da cidade non mostraron o máis mínimo interese en potenciar o libre crecemento cultural de nenos, xoves e anciáns, e que pola contra fixeron e fan fincapé en crear un modelo de cidadán e cidadana pasivo, aburrido, frustrado e predecible. Non o decidimos só nós. A actual crise financiera débese a especulación salvaxe a mans de empresas constructoras e inmobiliarias, que propiciaron a burbulla macroeconómica que non tardaría en estoupar, como finalmente foi. O máis rico é o que menos precisa, e creímos no modelo importado do soño americano, creándonos a necesidade de vivir por riba das nosas posibilidades e por riba dos nosos semellantes.